Ola, no vídeo tutorial de hoxe imos falar dunha forma moi xeral do relevo de España, do relevo de interior e do relevo de costa. Imos aló! En tutoriais anteriores falamos dos tipos de paisaxes que podemos atopar en España. E hoxe imos tratar do seu relevo, do relevo de España, do de costa e do de interior, cales son os montes, mares máis importantes. Empezamos co relevo de costa. España ten as costas divididas en tres sectores: a costa atlántica, a costa cantábrica e a costa mediterránea. Olla neste mapa as tres costas. A costa cantábrica está bañada polo mar Cantábrico. Vai dende a fronteira con Francia ata a punta de Estaca de Bares en Galicia. A costa atlántica está bañada polo Océano Atlántico e comprende tres subsectores: a costa galega, a costa andaluza e a costa canaria. Esta mesma costa vai dende Estaca de Bares ata o Estreito de Xibraltar e sumando tamén as Illas Canarias, xa fora da Península Ibérica. A costa mediterránea está bañada polo mar Mediterráneo. Esta costa esténdese dende o Estreito de Xibraltar ata a fronteira con Francia. Esta mesma costa divídese en 4 subsectores: a costa andaluza, a costa de Murcia e Comunidade Valenciana, a costa catalá e das Illas Baleares e a costa de Ceuta e Melilla.
Imos agora co relevo de interior. A metade de España está formada por sistemas montañosos cunha altitude media de 660 metros. No centro da Península Ibérica está a meseta, que, a súa vez, está formada por diferentes núcleos montañosos. No centro da propia meseta están os montes de Toledo e o sistema central. Rodeando a meseta atopamos os montes de León, a Cordilleira Cantábrica, Serra Morena e o sistema ibérico. Os montes exteriores á meseta son o macizo galaico, os montes vascos, os Pireneos, os sistemas béticos e o sistema costeiro catalán. Ata aquí a clase de hoxe. E agora tócache. Investiga. Ademais de todas estas unidades de relevo das que acabamos de falar, en España hai dúas depresións moi importantes. Saberías dicirme como se chaman? Son a depresión do Ebro e a depresión do Guadalquivir. Verémolas a continuación nun mapa. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas.